Vilanova celebrará o Día das Letras Galegas a ritmo de jazz. Unha das parcelas do terrón de titularidade municipal acollerá unha jam session na que participarán ao redor de 20 músicos. É unha especie de reunión de músicos para tocar en directo, pois eso, cancións pois de blues, de rock, de funky, para o que sería dedicada para todos os públicos un pouco. En ela poden participar músicos de todos os niveles. Hai inscritos desde músicos aficionados hasta xa músicos profesionales, xente que vive de dando clase ou de conciertos ou así. Penso que é unha oportunidade boa. A actividade arrancará ás 9 da noite e partirán dun repertorio acordado cos músicos participantes. A jam session está incluída no programa Sonatas de Primavera. Normalmente é todo improvisación, pero non vamos a ser tan anárquicos, xa temos aí un repertorio decidido cos músicos que se foron apuntando, despois xa o que queiran improvisar, pois xa se pode alargar o que queira a xente que estea de espectadora ou os músicos que toquen. Esta é a primeira actividade deste tipo que acollerá a parcela do Terrón, aínda que a intención do concello é que non sexa a última. De feito, o goberno local quere convertela nun anfiteatro ou aire libre, que estea disponible para os que queiran empregalo. El que quiera pode. Es la idea esa. O sea, esto es una idea muy abierta. Es un sitio al aire libre, es un sitio que va a estar aquí todo el tiempo. Llega una persona, habrá allí un escenario, habrá unos enchufes para que puedan conectar sus equipos y simplemente llegan ahí también y dicen, oye, queremos, somos un grupo, somos tres grupos, vamos a hacer una sesión allí por la noche y tal. No molestan a nadie porque no está pegado a las casas por el ruido. La vista de fondo es estupenda, el sitio fresco en verano. Agora as máquinas traballan na parcela para arranxar os desniveis do terreo. Ademais, está prevista a instalación de bancadas de pedra na contorna, pero que non chegarán a tempo para a sesión do venres.